Estamos, como xa digo, para presentar a 39 edición da Festa do Queixo. Estamos a piques de cumprir 40 anos. A xente cada vez está máis interesada na gastronomía. Hai diversas celebracións ao longo de Galicia que ensalzan os nosos produtos gastronómicos, pero poucas poden presumir dunha bagaxe de 40 anos. É un compendio de actividades tanto culturais como formativas, de arte, ecoloxía, artesanía, etc. Outro dos retos sería que as novas xeracións se sintan interesadas na festa na súa totalidade, non só no festival de música, que máis ou menos iso xa estaba acadado e é fácil de comprender por qué. Este ano volven a colaborar connosco o Consello Regulador da Denominación de Orixe Arzúa Ulloa, facendo catas de queixos nos centros educativos para que os máis pequenos coñezan o produto que máis fama lle dá a Arzúa. Este ano os pregoeiros serán, como xa sabedes, como xa dimos a conocer, Diana, campeona de España de cadete de triatlón; Diego, internacional absoluto de España en fútbol sala; Lolo, campeón de España de 5.000 metros, 10.000 metros pista e 10 kilómetros ruta; Óscar, nadador, 3 veces campeón de España; e Pablo, xogador deportivo e campeón de Europa coa selección española sub-19. Pensamos que todos os lugares son bons para queixar, tanto no conservatorio, na piscina, na rúa, nos bares, na casa, no traballo. Deixámola aberta á propia creatividade da xente para que eles mesmos nos axuden a ir conformando o significado dese verbo. Todos os anos vimos incrementando o número de expositores de queixerías que nos visitan. Unha vez que veñen, o caso é que repiten. Este ano contamos con 2 novas, a pesares da crise, polo tanto serán 34 queixerías. Contamos coa novidade de que Galicia Calidade terá outro stand para expoñer os seus produtos. A todos tratamos cada ano de sorprender coa programación musical. Este ano facémolo a través da incorporación na festa dunha nova idea. Nova porque se incorpora na festa, non porque sea nova sobre todo na tradición das festas en Galicia, non, que é a incorporación da sesión vermú do domingo ao mediodía. Este ano estará a cargo de Patti Lesta and the Hits. Si marcábamos un tope no ano, hai 2 anos, nesa cuarta edición, con 196 bandas, o ano pasado, menguaba un pouquiño, estábamos con 180, pero este ano a verdade é que foron 263 bandas as que participaron no noso proxecto, non? Que queremos dar a coñecer novas bandas, bandas de música a nivel estatal que aínda non teñen publicado disco ou publicano de maneira autoproducida por eles mesmos. Como sempre, todas as comunidades están representadas. Este ano houve un incremento mellor sorpresivo, sobre todo das Illas Canarias e das Illas Baleares, eu creo que entre esas 2 comunidades foron 15 as bandas que participan este ano. Máis de 1.600 visitas viron a publicación do grupo gañador, que neste caso foron os Winning Numbers de A Guarda, e máis de 800 visitas tamén á publicación que fixemos dos 20 finalistas. Cada vez non lo poñe máis complicado. Si xa nun principio non era doado escoller a un finalista entre 180 e 190 bandas, decir que 263 cada vez non lo poñe máis complicado a un xurado que estaba formado este ano por Alberto Alfonso, o promotor do Festival do Queixo e o director de Art Music Agency. Volvemos a contar, ademais, que a inestimable colaboración sempre non lo pon moi fácil, e sempre di que contemos con el para o que queiramos. Arturo Vaquero, músico, productor, compositor de bandas sonoras e responsable dos estudios de grabación ao Abrigueiro de Friol.
Tamén, además por segundo ano, contamos con Jesús Bermúdez, que é concelleiro en Vilalba e promotor do Festival Independente de Vilalba, que se vai a celebrar este ano os días 11 e 12 de abril, e eu mesmo como responsable. Non sei se este ano mellor buscábamos un tipo de sonido distinto, a frescura e ese sonido 60s do música dos anos 60 con influencias dos Beatles, de os Remains ou dos Kings, pois que este ano decidimos que foran eles. Son os Winning Numbers, como ben decimos, chegan dende a Guarda, e como ben decíamos, influencias pop 60s, botamos toda a confianza neles, co cal eu, como ben decían eles, non creo que nos defrauden, que o vamos a pasar moi ben, que vamos a trasladarnos a outras épocas, a anos atrás, os anos 60. Eu creo que é un tipo de sonido que pode lle gustar pois, a xente de todas as idades, non xente nova, xente de mediana idade ou xente máis maior, non? Eu creo que é unha boa plataforma para que grupos noveis se den a coñecer, e seguiremos traballando con todos os ánimos de cara ao ano que ven, que será xa a sétima edición. Pois unha vez máis, gracias por estar aquí e a disfrutar da Festa do Queixo. Bueno, seguimos un pouco na línea do que viñamos facendo estes anos. Vemos que volvemos a organizar o concurso de tapas, na cal pois temos 18 establecementos, que está moi ben, porque siga habendo o mesmo interese, creo que incluso algún máis que o ano pasado. Eso demostra que é acertado e que xenera interese este concurso, non? Por outro lado, o das catas comentadas que estamos facendo nos colexios, pois este ano tamén hai máis interese, que incluso me acaban de comentar que non se han feito todas ahora antes na semana previa da Festa do Queixo. Si ben é certo que os maiores xa teñen unha tradición de consumir este queixo, si que os máis novos teñen máis complicado porque hai moita máis competencia con outros novos produtos, e hai que recordar que nós é un queixo clásico, tradicional, que non dá xogo para poder facer florituras nin endulzalo máis porque non é permitido. Entón, claro, a competencia dos máis novos ten que ser cautivalos con non soamente con ese desde a parte organoléptica, que tamén se consigue, pero si tamén desde o sentimento de que é un produto noso, de que hai que cuidalo, mimalo, e iso sí que esa labor. Estamos moi contentos de que os responsáveis dos colexios se interesen porque veamos a darles catas a estos rapaces. Dende a denominación de origen, así como balance xeral, pois este ano 2013 foi un ano bo, seguimos por enriba dos 3 millóns de kilos, consolidámonos claramente como a segunda denominación de origen de produción a nivel do Estado, con bastante diferencia sobre o terceiro, co cual, pois, aínda que este ano tivemos unha pequena baixada na produción, porque viñamos medrando durante os últimos anos a un ritmo dun 15%, pois este ano tivemos unha pequena baixada, porque ademais, pois, unha das queixerías, pois, entón unha situación complicada e non produciu nada durante todo o ano 2013, co cal, pois tamén iso equivale un pouco a esa pequena baixada de produción. O nivel de produtores que van a estar na Feira do Queixo tamén é similar ao destes anos, co cual, a pesar da situación que podamos estar vivindo, pois estamos nun momento de boa saúde, non? Vamos a deixar, pois, este ano, polo menos nesta edición, de lado hip hop, e vamos a apostar, pois, por unha alternativa que será un grupo de indie rock, e que, bueno, que isto non quere dicir que xa este nas próximas edicións xa é definitivamente fora o que o hip hop, non? E despois, pois, tamén se vai apostar por unha sesión vermú que é o domingo, e que será a novidade, que creo que tamén era moi interesante e necesaria para dar unha actividade para a xente que se acerca o domingo á feira e poida disfrutar, pois tamén de música. Entón o cartel quedará encamiñado con Arizona Baby, que empezará ás 9:30 no campo da feira. Despois seguiremos por La Pegatina, que vendrán dentro da súa gira do 10º aniversario e que actuarán ás 11:15 no campo da feira tamén. Despois pasaremos a Plaza de Galicia xa para darlle paso ao grupo ganador do Queixo Maquetón, que será de Winning Numbers, como xa profundizou e explicou José Ramón. E despois cerraremos esa noite con MDJ, no? Que é unha das DJs máis destacadas do ámbito nacional que temos ahora mismo, e de feito así o resaltan as listas de este ano. Despois o domingo mantendremos os mesmos horarios para o folk, aínda que a sesión vermú vamos a encaixar, que será 1:15, e despois pola tarde ás 6 será tanto nos ten, e leiría finalmente ás 7:15 para cerrar o que sería a programación da Festa do Queixo.
En canto a isto, pois bueno, como vedes, mantemos prácticamente unha mesma línea, como digo, solo hai ese cambio de perfil artístico que sería Arizona Baby, e nada, polo demais, se tedes algunha pregunta en relación ao que é a programación do festival, e a queredes facer, pois aquí estou para contestala. Dicirvos que a 39 edición da Festa do Queixo está preparada e invitar a quen queira achegarse a Arzúa durante o día 1 e 2 de marzo para vir a queixear a Arzúa.